Ola de novo, aquí estamos con o noso escenario do proxecto feudal feito co editor de escenarios do xogo Age of Empires 2. Ben, hoxe imos a traballar os espacios naturais, imos a traballar os detalles do que é pois, a paisaxe, as elevacións, as montañas, os bosques, etc. Vale? Ben, por lo tanto, imos ao xogo, arrancamos, imos ao noso editor, modificar escenario, escollo o meu escenario e empezo. Ben, o primeiro que vamos a facer entonces é en terreno a elevación, vale? A elevación, vamos a dar a diferentes alturas, por lo tanto vamos a comenzar neste caso utilizando todo o mapa, pero vamos a empezar pola cidade, vamos a facer diferentes espacios, vamos a poñer, pois neste caso, espacios máis altos, como pasan casi todas as cidades, vale? Por lo tanto, pois teremos unha zona máis baixiña e zonas máis elevadas, xa veredes. Temos aquí a universidade tamén. Vamos a ir subindo neste caso en altura. Vamos a poñer unha zona máis alta da cidade. Unha zona de cuartéis, unha zona máis elevada. Baixamos un poquinho logo a altura logo nos mercados novamente. Vou poñer a saída. E xa, bueno, pois baixamos novamente, de acordo? Ben, temos unha zona máis baixa e unha zona máis alta da cidade, vale? Ben, seguimos agora cas elevacións en todo o mapa. Isto é moi fácil, simplemente co pincel, incluso de maneira aleatoria, fixadevos. Podo telo pequeno, mediano, máis grande, como vos queirades, vale? E vades debuxando a altura. Non ten ningún problema, porque logo incluso podes rectificar. Vades ampliando, vades facendo o seu gusto, incluso un pouco de azar, non pasa nada, absolutamente nada. Fixadevos, ainda que me pase da zona, vou controlando no mapa, aquí abaixo vou controlando. Vamos ampliando. Perfecto, vou a outra área do mapa e fago exactamente o mesmo. Venho por aquí, amplío, doy altura, vou debuxando con o pincel. Outra zona. Seguimos. E imos xa a outra zona que vamos a levar máis xa. Primeiro facemos así, logo xa veredes como le vamos dando os detalles. Incluso si queredes, lembrade o que podemos facer. E incluso xa veredes despois, vamos a esta área. Vou creando máis elevacións, menos, vou guardar como o meu proxecto e acepto. Desta maneira máis seguro que se calquer tipo de problema co equipo ou co xogo que sexa, pois teña o meu arquivo grabado. Vou a seguir facendo máis elevacións, vou a darle máis altura, vou a reducir o pincel. Xa vedes como vai quedando o efecto. Vou a outra área, hai unha parte traseira moito máis elevada, xa veremos. Incluso non teño por que ir, podo facelo pois clicando despaciño para non ampliar tanto. Incluso vou ampliar a máxima altura co pincel pequeniño e xa vedes, vou facendo pois o meu territorio máis elevado.
hacer cambios de altitude, ¿ves? Y aquí exactamente igual, poniendo y mi mapa va quedando configurado. Bueno, vamos a dejar así, voy a guardar. E voy a continuar. Ben, xa temos a altitude, as alturas, vamos a poñer precipicios. Os precipicios o que fan, se vos fixades, é basicamente romper a altura dun terreo. E vamos a facer aquí. Ves? O que fai o precipicio é romper a altura dun terreo co outro. Vedes? Entonces, que o que pasa? Bueno, pois o que pasa é que neste caso dá a sensación de que este terreo que estaba por a carón deste elevouse debido á presencia de precipicios. Incluso podo meter precipicios sobre precipicios, perdón. Vale. Entonces, por exemplo, pois quero poñer nesta área o que estou facendo é dotar de maior altura, como vedes. Podo incluso facer corredores se quero. Tedes que ter cuidado cos precipicios porque o que si poden facer é impedirvos despois circular. Entonces, bueno, hai que deixar sempre espacios abertos para que poidan pasar por esos precipicios, de acordo? Por exemplo, esta área quedaría limitada, esta área de praia. Vale, que non me interesa isto, pois vou aquí, eliminar, elimino, e logo podo poñer outra vez o precipicio e fixados. O que fago deixar un paso de acceso para que podan pasar neste caso pois as diferentes unidades. Muy ben, seguimos, guardamos, xa teño os precipicios. Que quero poñer máis? Pois poño máis, non hai problema, de acordo? Podo poñer o que eu considere. Incluso quero poñer uns precipicios de liña de costa. Bueno, pois para da costa faría os meus precipicios, xa está, tampouco supón ningún problema, como veíamos antes, vale? Sempre deixando un espacio para que poidan acceder, de acordo? Moi ben, guardamos o proxecto. Ben, aproveitamos que estamos traballando o espacio natural e o que vamos a facer entonces é poñerlle tamén, empezar a poñerlle recursos, de acordo? Recursos. Como vamos a facer iso? Bueno, pois o que vamos a facer primeiro é poñer, neste caso, fauna. Poñemos en Gaia, o unidades e fixados. O primeiro que temos é o cervo. Aí está, ciervo. Bueno, pois onde vamos ciervos? Bueno, pois onde eu considero no bosque. Se cadra, eu antes de facer fauna, iría a terreno, iría a mapa, bosque, e dotaría de bosque esta área que ainda non teño de bosque. Vamos a facerlo. Eu prefiro utilizar minúsculo ou pequeno porque vou facendo os meus debuxos, vale? Gusta moito máis, máis pequeniño, e vou facendo os meus bosques. Lembrade tamén de deixar espacios nos bosques, se vexo que teño que borrar, pois elimino. Para deixar pasos libres, de acordo? Vale.
que o bosque me deixe tamén pasar polo escenario. Sigo co bosque, podo ir a Robledal tamén se preferides. Aquí vamos a poder hacer máis grandinho, así, así. A min co bosque, personalmente, neste caso, que me gusta xogar con espacios, incluso poñer espacios, bueno, pois que estén rodeados e que de repente deixe un espacio de acceso para, bueno, poder poñer aí diferentes, digamos que sorpresas, vale? A medida que vamos traballando. E bosque aquí aclarando da cidade. Outros por aquí. Vou eliminar aquí que non deixe espacio. E aquí tamén vou eliminar. E aquí tamén vou eliminar. Sigo co bosque. Esta zona ocupamos perfecto. Bueno, no creo que así puede quedar bien. Vamos a ir a poner aquí, así, a lo de Ribeira, en un lado. Voy a poner una línea de bosque también. Listo. Muy bien, le tengo que hacer como tutorial y sigo. Vamos a continuar, entonces decíamos, y vamos a trabajar ca fauna, ¿vale? Acordadevos, Gaia, unidades, y ahora vamos a buscar ese ciervo. Aquí tenemos o cervo. Bueno, onde ponemos o cervo? Bueno, pues lógico que o cervo que va a ser recursos de caza estén pues por los bosques. Bueno, pues vou poniendo cervos por onde eu considere, vale? En diferentes áreas do xogo. Moi ben. O seguinte que sae é o falcón. Bueno, pois o falcón tamén vamos a poñer falcóns en zonas de bosque, vamos a poñer pois 2 ou 3 falcóns por próximos, neste caso un próximo castelo. Listo. Seguimos co jabalí, vamos a poner el jabalí, bueno, pues en zonas de bosque máis chairas.
aquí próximos aos seres humanos tamén, vamos a poñer algún jabalí. Sempre próximos aos recursos naturais. Xa veremos despois cando poñamos o arbusto, que é outro tipo de alimento. Cerca das fincas tamén podemos poñer algún xabarín. Moi ben, suficiente. Seguimos, vamos co lobo. Ben, lobos hai tres tipos: lobo rabioso e lobo salvaxe. O que vou facer? Vou poñer unha manada de lobos con un lobo rabioso e no outro lado pois un lobo salvaxe, por exemplo, imaginadvos. Lobo rabioso, pois aquí unha manada de lobos, 4 máis un lobo rabioso que o lidera. Aquí, por exemplo, lobos salvaxes. Aquí na montaña tamén uns lobos salvaxes. A diferencia entre uns e outros é que é máis difícil de matar e fan máis dano, claro. Preto de espacios humanos vou a poñer lobos rabiosos, como lobos solitarios que poden, bueno, pois facer dano aos nosos campesiños ou aos nosos soldados cando os vexan, etc. Moi ben, seguimos. Ben, imos agora a seguir con o noso relevo e a seguir con a nosa paisaxe. O que vamos a facer en outros, buscar, neste caso, pois rochas e peces, vale? Rochas e peces. Temos rochas de mar, rochas e rochas de mar, vale? Pois o que podo poñer é en diferentes espacios, pois rochas de mar. Vedes? Un efecto. E próxima costa, pois podo poñer unha liña de rochas. Xa vedes como queda. Incluso en zonas montañosas podo poñer tamén algún tipo de rocha si quero, vale? Donde efecto así de pedregal, ves? E decíavos, imos cos peixes. Poremos salmóns en torno ao río. É importante que dotedes o río de salmóns porque, bueno, é un recurso neste caso moi valioso para a pesca e polo tanto pois é recomendable. Vamos a poñer aquí nesta zona peixes de costa. Grande, percas tamén no río, unhas doradiñas aquí, vamos a poñerle un atún. Ahora isto e listo. Moi ben. Continuamos, vamos a guardar como e guardamos. Con isto temos basicamente o noso escenario debuxado, vale? O noso escenario creado. Ahora nos faltan uns detalles que nos permiten enriquecer dito escenario, de acordo? Pero eso faremos nas sesións seguintes. Así que isto todo, guardamos e deixámoslo aquí. Chao.
chao, un saúdo.